Τώρα θέλω πιο σειρά. Πιο σειρά. Δύσκολο. Μάρα μου με τα λάθη που στα δεσάκι. Είναι το δίπλο όμως ο τσόλος του σενάρου, που σε σάβει. Φίλοι σε εσύ το τσόλος του σενάρου, που πάγω να σου είναι τα λάθη που στα δεσάκι. Esta comparecencia para dar conta das propostas de resolución elaboradas por o grupo da Sociedade de Esquerda, que mañana defenderá a miña compañera Ana Díaz da Sociedade de Esquerda, e, polo tanto, que a mesma vai ser que vos expoña a nosa relación e os seus contidos, o que a mí me parece o oportuno decirvos. E arrancamos. Bueno, buenos días, ¿no? As iniciativas que presentamos dende Alternativa Galega de Izquierda se enmarcan justamente no discurso que onte deu Xosé Manuel Beiras, es decir, nun contexto de final dun ciclo político e tamén dun ciclo político das políticas agresivas do señor Alberto Núñez Feijóo e particularmente dos partidos do réxime. Neste marco, Alternativa con 40 iniciativas que vamos a ergar por bloques, pero que queremos, en primer lugar, enmarcar nunha profunda denuncia do que está a facer o señor Feijóo na Xunta de Galicia. Porque estamos, digamos, que sí que diante dun debate do Estado da nosa nación que no que realmente operamos como un auténtico teatro. E un auténtico teatro, porque sabedes que o que ten decidido a Unión Europea, a Comisión Europea, respecto dese novo recorte, dese novo axuste de 10.000 millóns de euros que anticipan a modo grego, ¿no?, para a economía do Estado español despois de decembro, vai tamén supor un recorte brutal nas políticas do noso país. Por tanto, xa estamos nun marco político que é absolutamente irreal. Pero, en segundo lugar, nos queremos combatir que hai un segundo ideario que estivo explicitando o señor Feijóo, por dicirle algo, ideario, ao de onte, ¿no?, que fala justamente desa ampliación do teito de gasto de máis de 400 millóns de euros que el di que vai a ir a gasto público. Segunda falsidade, porque como xa denunciamos no propio debate do Estado do teito de gasto, sabedes que o señor Montoro non permite máis que un incremento do 1,5% e, por tanto, o resto vai ter que ser empregado para pagar deuda. Por tanto, estamos nun marco novamente irreal. En terceiro lugar, podemos decir que é un goberno absolutamente agotado, morto, morto sin ideas. A única idea que se explicitou onte foi aquela que tivo Zapatero hai 7 anos de baixar impostos. Un goberno morto é outra idea que justamente o que ten que ver cos chiques bebés e con esas racións, ¿no?, de 100 euros mensuais para que paliemos o problema demográfico do noso país. Por tanto, sin ideas. Tiveron que acudir a 7 anos atrás para facer isto. Pero se me permitides, nesa idea morta de baixar impostos, que é unha auténtica irresponsabilidade no día de hoxe, podemos ver como o día 9 de outubro, nesa baixada incesante de impostos, o propio goberno central interpón un recurso de inconstitucionalidade frente ao goberno da Xunta de Galicia polas variables de baixada de impostos que incorpora o señor Alberto Núñez Feijóo justamente na Lei de Medidas Administrativas e Fiscais, a lei chamada de acompañamento. Por tanto, esta é a dinámica na que estamos inseridos por parte de Alberto Núñez Feijóo. Neste contexto que fai Alternativa Galega de Esquerda, pues, propiciamos un debate que vai ser fondo no que marcaba Beiras onte, que é que estamos nun marco, nunha Unión Europea, que é unha auténtica xoga, ¿no?, para todos e todas nós. Por tanto, hai un bloque de resolucións que teñen que ver coa derrogación do maldito artigo 135 da Constitución, do maldito TIC, de normas que teñen que ver, ¿no?, con garantir xustamente os intereses das multinacionais, como a Lei 15/97, que se pelea todos os días na Comisión de Sanidade e que é antesala para poder facer o que están a facer. Un segundo bloque potente, ¿no?, digamos, que ten que ver con cuestións democráticas de primeira magnitude, entre elas a defensa da nosa nación no dereito a decidir, pero tamén en moitas medidas que proponemos de regeneración democrática e que podedes emprender ou examinar netas.
Y un tercero bloque que tiene que ver con todo que le damos trabajando en la Alternativa Galega de Esquerda, que tiene un marchamo do social, es decir, todo que tiene que ver con salarios galegos, as pensións galegas, as últimas da cola do Estado, o que tienen que ver coa lei de dependencia, máis de 27.000 dependentes que están a espera de unha prestación pública, todo que tiene que ver con as pensións, bueno, como xa dixen, do noso país. Tamén, obviamente, con medidas radicais na mudanza do modelo productivo e na creación de emprego. Un cuarto bloque que teñen que ver con medidas ambientais. Non é posible no século XXI de goberno de multinacionais e de gobernos absolutamente depredadores seguir consumindo o propio planeta. E aí proponemos moitas iniciativas que teñen que ver con as industrias altamente contaminantes que temos ubicadas fundamentalmente nas nosas rías. Seguimos con o deporto de Ferrato, con a Reganosa, con todas as industrias altamente contaminantes que pulamos porque non. Ou as iniciativas que leva defendendo na Comisión Segunda e Sexta de Alcón respecto do peche das térmicas é unha saída, é dicir, dar un salto respecto dun novo modelo que ten que estar radicado en Galicia. Tamén medidas democráticas de rescate de servizos públicos. Podríamos falar dos bombeiros deste país, pois o rescate das emerxencias de Galicia. Tamén todo o que ten que ver con dúas grandes estafas que leva Beiras, a estafa enerxética, sobre todo con o chamado déficit de tarifa, e tamén as medidas, pois a exixencia de derogación desa norma estatal que penaliza o autoconsumo eléctrico. Bueno, en definitiva, 40 medidas que podedes contemplar aí, ou mesmo a grande estafa que ten que ver tamén coa banca, que nos seguimos pulando pola creación dunha banca nacional galega, e mesmo tamén incorporamos nesta iniciativa este ano que o goberno galego impida o duple cobro de comisións bancarias, que fagan algo, porque é que é unha estafa brutal e non move ningún dedo para que os galegos e as galegas non seamos víctimas desta cuestión. Ou cuestións tan democráticas como podemos ver nos días de hoxe, despois das probas periciais que coñecemos xa, non? No sinistro de Angrois, despois desta grande estafa tamén, a Alternativa Galega de Esquerda sigue querendo que o Parlamento de Galicia exixa a depuración de responsabilidades políticas a lendas e xudiciais, pois nesta grande catástrofe que foi Angrois. E remato xa con dúas, digamos, un bloque potente de defensa dos sectores productivos deste país, como veredes, como asento, o sector naval, os traballadores e traballadoras de Alcoa, pero o sector primario, os gandeiros e gandeiras do noso país, e demais que van a formar parte do noso debate. Nada máis e moitas gracias.